Ola a todos. Unha das zonas máis importantes canto a riqueza musical e tradición oral é a comarca de Bergantiños. É certo que xa fixemos unha lalá en Cabana. Ali vimos unha mostra dos bailes, dos cantos, das coplas e mesmo das regueifas que se fan nesta zona, pero quedaronnos ganas de volver. Así que xa vos adianto que imos facer algúns programas aquí en Bergantiños, programas como de hoxe. Hoxe estamos no medio da Leira, aquí moi cerca do lugar de Limiñoa, que pertence ao concello de Ponteceso. Os protagonistas son un grupo de pandereteiras e de bailadores estupendos. A maior delas ten 85 anos. Tanto ela como os seus compañeros poden nos contar como eran aquí eses bailes que eran tan peculiares que, por visto, hai un que é a ribeirana que só saben bailar eles. Facíanse nos cabanotes, que é como eles lle chaman os cubertos. Facíanse fiadas, bailaban nas eiras, en fin, que o pasaban moi ben. Pero tamén eran tempos nos que as mulleres ían lavar o río, os homes ían ao mar, facíanse cestos, algún deles aínda segue facendo cestos, e de todo isto imos falar no programa desta noite. Así que temos unha noite estupenda, cun grupo de sabios, pero festeiros como a ningúns, Bel, aquí tendes os nosos protagonistas. Pillámolos ensaiando no garaxe de Matilde. E ollo, porque os ensaios de cada martes para eles son sagrados, non falla ningún. Encántalles vir para tocar a pandeireta e para exercitar a memoria e o corpo, lembrando as coplas e puntos de cando eran novos. Porque daquela a música oíase en toda redonda. Cando segaban, cando tecían, cando ían ao río, sempre soaba unha peza en Limiñoa, ou en Vigo dos Toxos, ou na Pontella, ou en Cerqueda, en Brantuas, en Cambre ou en Miñóns. Pero en todos estes lugares onde viven os componentes deste grupo, a música esvaíuse durante moitas décadas. Ata que, animados polos mozos que chegaron aquí facendo recollidas, decidiron sacar do caixón as pandeiretas e os recordos. Só que antes a festa xurdía cando se xuntaban para traballar e agora é ao revés, deixan o traballo para tocar e bailar. Así volveu a festa Limiñoa, así volveu a música, a alegría e as merendas para coller folgos. Aquí xa bailábamos toda a semana. Toda a semana. Claro, ibas á fía. E xa había baile case toda a semana. Había que bailar con zocos. Con zocos? Con zocos. E no sobrado. No piso era de madeira. E sonaba moi. Mi mañera, de facer un ruidazo, Era todo o mundo con zocos. A fía era todos os días? Todos os días, había que ir. Porque había que fiar a estopa, máis ao calcetar, ou facer os trapos para as colchas, ou había que facer todo. Eles que facían mentre vos fiaban? Xogaban. Mira que listos. Xogaban. A que xogaban? Xogarían a brisque, a todo. As cartas? Sí, as cartas, sí. La baraja de los naipes yo te la voy a explicar, para que de Dios te acuerdes cuando vayas a jugar. Al ir a empezar el juego, yo considero en el as que hai un solo Dios. Matilde é a alma do grupo.
Esta muller chea de enerxía foi a que percorreu as casas buscando xente que bailase como naquelas fiadas. Fixo o imposible para que non se perderan nin a súa ribeirana nin todas as coplas que ten arquivadas na súa incrible memoria. É impresionante, porque pode repetir longuísimos cantares como este da baralla sen ter ninguna dúbida desde o as ata o rei. E iso que só escoitou algunhas veces de nena, cando os homes saían a pedir o aguinaldo. Po ano que ven volvemos. Que bonita. Isto cantábase polo que adivino en Navidad. Por Navidad iban cantar os reis. E despois dicían, bueno, dabanlle 2 pesetas. 4 homes ou así. De porta en porta. E queredes que vos cartemos a baraxe? Pois teñen que dar máis. Pagarlle un pouco máis. Ai, amigo, a baraxa valía un pouco Valía máis. algo máis Ti que... foches unha vez a cantar os reis? Non. Xa non se facía despois, ou que? Despois, as mulleres polo mundo de noite non iban, os homens andaban de noite. Pelos camiños adiante chegaban todos enlamados. As mulleres polo mundo de noite non iban. Non, Di Matilde. os homens. No, aí non se podía mezclar unha cosa coa outra. Mira, entón as mulleres cantabades máis nas fiadas, Nas fiadas, fiando, que non tuvesen paradas. nas leiras, supoño. Na leire, no río. Camiño do río, Matilde e Ermelinda falan bendicións do maravilloso invento da lavadora, porque se acordan do fría que estaba a auga do río no inverno. Está auga fresca. Cantas veces baixamos por aquí abaixo? Con 2 bañeiras na cabeza, unha bañeira e un caldeiro na mão. Quantas vezes deixamos por aquí lavar este río? Sí. Até a ala do terceiro, toda, hoxe. Eu sei, fui de mirar a ver. Pois Porque se calhar é que levaram 2 para o clareiro. Ai, a cadra sim. mas não clareia, porque vai muito aqui já alto. clareia o bambete, se essa botou aqui o bambete, clareando. A ver se podes te passar para cá, eu para esta. Tens que aprender a cantar algo porque o trabalho de lavar é moi grande. Podemos botar unha canción. Debaixo do lavadoiro donde María lavaba había un anillo de ouro nunha maza colorada. Había un anillo de ouro nunha maza colorada. Non hai nin 30 anos que aínda baixaban a lavar o río moitas mulleres, en Nimiñoa e en toda Galicia. Aquí en tempos xuntábanse até unha dúcia de veciñas. Lavaban a roupa, ás veces aproveitaban para lavar tamén a cabeza e, por suposto, falaban, cantaban e poñían a clareo os trapos e as veciñas. Onde sempre? Ai, porque non é nada limpo. Os teus filhos do homem non se podiam ver. Bueno, tinhas mais As que... bravas. Ai, apartar-se de diante. As bravas tinham que servir. Aqui também agora chuveiro. Ai, eu também valho bem. Para ela também me passa diante. Vai te lavar, porcona, vai te lavar. Se non che chego ao río, tira a tomar, porcona, tira a tomar. Vai te lavar, porcina, vai te lavar. Ai, eu se me fizeram dos trajes. Ai, que me chuvaram bem. Però a desgraça é que não vale nada, nada mais que a delíqua. Venha. Onde hai rapazes hai mulher. Onde hai moças hai alegria. Onde hai velhos, hai velhas, está brilhando todo o dia. Rexoubaban como din elas, pero tamén traballaban. As mans poñíanselles de negridas co frío e a espalda resentíase ao cargar co peso da roupa mollada. Ás veces ata tiñan que lavar de noite despois de facer a cea e deitar os nenos. Tiña os rapaces, deixaba os nenos, chegar com meus pais. Ainda lavei aqui hasta da noite. Alguma vez que dava sola. Até estendíamos a roupa nos tocheiros que havia ali. Sim, nos tocheiros. E é Vinha a verdade. festa, havia que passar a roupa toda, das camas. A sacada estava-se aqui lavando. Chegavam-te as pulgas pelas pernas arriba. Pulgas. Sim, Havia muitíssimas. naquela havia vendelas, naqueles tempos. Naqueles tempos havia. Havia que fazer-lhe assim as pernas para baixo, porque iba cheia. Ai, lembro-me. Porque as mulheres chegavam com os banheiros grandíssimas, com a roupa das camas, chegavam, pum, ali no prado.
E despois as pulgas, claro. Agachaban por unha arriba. Morrer non morrían que auga. Ou se morreran. Con un vez que non morrían que augas, condenadas. Viña polas pernas arriba. Ai, cá, vamos lá andando que vai boa luna. Sí. Ai, pois tiveremos que vir ás escuras. Habíamos de dar boa pena. Xa viñamos... Pelo menos. Xa non sei se non marcharía por aí abaixo a rolos. Xa son como un rolete. Se tu queres sei bailare, sei dunha cousa e doutra. Sei amasar e cocere, tamén sei lavar a roupa. Xoraban os nenos porque a nai non estaba, non había xente, ou que tovera a nai, pero a criatura non dormía, porque non tiña sono, e había que marchar a traballar para as faenas. Moi ben, pois a ver, eso, eu como esos tiño sentido moitas veces, e como a min moitos cando vamos por aí, a da miña dá máis aínda, e ese cantar acordoume, fonos recuperando, hoxe un pouco, amanhã un pouco, e deixei no igualar. Ai, que bonito. E agora quero que me vexan como Un canto de berce. Eso é. Cantasme. Dorme meu neno, se querer dormir, porque non quero mer que me deixen ir. Oh, ahora meu neno, quen chega de la teta, túa nai vai no muiño e teu pai na liña seca. Túa nai vai no muiño e teu pai na liña seca. E ora para ver o que decías ti, non hai nin mozas aquí en Limiñoa, nin... Aquí nada, é onde vivo eu que aí en Vigo. Nada tampouco. Diz que era unha casa que había nunha casa con 16 ou 17 e están só os dous. A xente buscou vida por onde pudo e deixou quedar todo isto. Isto quedou hasta que vai quedando así. O que son as cousas, non? Porque hai anos, cando vos bailabades neses cubertos, non había nada. Que destino, non había luz, non había auga corrente, non había... Agua corrente nada, había que ir á fonte lá abaixo. Había que bañarse no balde da vaca. No Valde da Vaca. Non tiña solto unha bañera, non había outra Por solución. partes, por parroquias, que se decía Ai, por antes. bañabas un pouco por un lado, o outro se quedaba sin nada porque non chegaba a auga. Onde bailabas cando eras mozo? Porque eu sei que ti Pois bailaste cando era mozo, pois bailábanos no que había, que non había outra solución. Xa. Por exemplo, nós chamamos aquí un cabanote, donde Carballo, Coruña, por aí, se chama un payal. Sí, un payal, E un outro cuberto. se chama un alboio, ou senón un coberto. Aquelas bailes que facíades nos cabanotes, que tiñan que non teñen os de agora? Tiñan que non había outra solución. Non había onde meterse, porque non había cine. Non había discoteca. Que tiñan eses bailadores que non teñamos os de agora, que non teñades os de agora? As pernas. O tino do bailar. O tino de bailar, eso que é o tino A de bailar? plática de ver os puntos hoxe e mañán e pasado facelos. E practicalo solo, porque eu bailaba solo, iba cas vacas e practicaba o solo. Indo a fajo, hoxe teño 78 anos. Ainda bailas na leira, ti solo? Non, na leira non me dá vergonza, pero na casa sí. O meu amor non me queda, nin fala nin me pregunta. Fálame, meu amor, fala, que non te tuve na culpa. Fálame, meu amor, fala, que non te tuve na culpa.
O baile sempre lle levou a vida a José. Ten unha maña especial para bailar e para case todo, porque os homes de antes eran moi mañosos. Hoxe, por exemplo, vainos aprender como se fai un cesto. Hai que botalas que están secas. E ao estar secas, pois entonces rompen. Agora que facemos para que non rompan, pois vámolas pasar pola auga. Se tira no fregadeiro para amolecer. Antes, mentres tanto eu, pois vou por parar, chamas as varas do fondo. Tixeira, pícase, batémola no río, agora colle a navalla para facer o fondo. Chamas a corceta. Moi fácil, está moi fácil para quen sabe, claro. Ves? Temos outra cousa máis con a navalla, o que había antigo. Esta non é moi xeitosa, que é moi ancha na punta. Pero para isto vai valer igual. Agarramos así, una, se colle unha por aquí, outra por aquí, aí está, moi fácil. Agora empezamos a traballar. Hai que ir á beira dos rejos, un baixa salceiro, que non vale todo. Tenme dado moitos cartos este oficio, porque daquela era o que había, e as feiras. Isto chamas espuntar, que é para despois meter aquí neste fondo. Había que botar o día e a semana, que non era un día solo. E as tras a cadra, cando había que traballar para as feiras, que eran cantidades de toda clase de mercancía, pois claro, había que estar hasta mañán e a feira, porque as mulleres buscaban a cesta máis feita. E as cestas grandes, conforme estaban facendo as mulleres a comida, poñían a pota, metían dentro da cesta e ao monte. O prato de verdura, o gajo bru e o bará. Moi fácil. Moi fácil para o que sabe. 3 ou 2? Era 4. 4 por lado, 4 por... 2 por cada lado. Pau. E 4 xuntos. Mas xa te escanciu, ves? Pon 2 en cada pau, mulleres, parece mentira. E para vos botar 4, pero va. Así 4, claro. Ah, pero que 2 en cada pau, non son, sí, 4. Xa vedes, dobrar as varas dos cestos ás veces é máis doado que a parella de o brazo a torcer. E iso que Fina e José hai moito que perderon a conta dos cestos que levan feitos xuntos, de día e de noite, sobre todo cando había que ir ás feiras. Fina ata amamantaba os fillos mentras tecía os cestos, así non perdía tempo, porque o único que sobraba daquela era traballo. José tamén foi barrenista na Coruña, e foi ao mar durante 20 anos e atendeu a terra, dun oficio para outro sen descanso, porque todo carto era pouco, facíalles moita falta. Pero mellor é que José nunca esqueceu as mañas para bailar. Iso debe ser como de facer cestos, que nunca se perde. Agora, levámosle ao río, dámosle outra molladura pequena. E xa seguimos traballando. Así, con este labor, aprendeu a cantar. Daba xeito. O moinho donde o moio tamén moi unha sillora. Ticello gran queridinha, ticello gran que non roía. Ticello gran queridinha, ticello gran que non roía. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ei vei, morena, ei vai. Non podo ir a tua casa que me rañe de tua nai. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Esta tamén é zona de coplas. Eu sí que ti estás preparando un libro de coplas. Sí, estou. A ver, contame eso. Cantas coplas tes aí metidas? Que sei, terán que ser 3.000.
3.000. Teño. Desde quen aprendeches tantas coplas? Eu que sei, eu andar por aí adiante, ir aos bailes con miñas irmás. As cachelas de San Pedro, a malas de San Xoán, levei uns zapatos novos e trouxe nas suelas na man. Que bonito, eso. Sí, por de tanto bailar. Falando de zapatos, dixéchesme que a primeira vez que te deixaron ir a bailar a un salón, porque había salóns de baile cando ti eras rapaza, A mans, ni deixaron tir porque levache os levar os zocos. socos. Porque lles estrenei, que me fixo el os paus. Teu pai. Si, meu pai. Diz que no salón que Que non era ben ir. Non era ben, pero se ibas con zocos, sí. Si. Que cosa máis curiosa. Contanos agora, como é ver, iso que aos 17 anos andabas por aí Andaba muller. con 4 mozos nunha noite que contabilicei aí. 4 non, 3. 3. Ah, boa, 4 non 3. Deille un para bailar en Cerqueda. No adro. No adro. Eu tiños así, da miña igualdade. Vale. E deille outro para o salón. Que lle falaba do buño, para o salón. Un no adro, outro no salón. Para vir para casa, che dije a verdade, que che dije a verdade. Que tía, Pero vouche a dicir, honradamente. En cambio, Conche, Non che tuvo un tempo desas non cousas. tuvo tempo, non? De que eu non tuvo eses apuros que tuvo Ramona. Calabo. Na súa época bailábase no adro e nos salóns. E Claro. Na túa onde se bailaba? Na miña xa na sala de fiestas. Ai, amigo, cambiou o conto. Benigno, o home de Matilde, traballa nas leiras como a maior parte dos seus veciños. Din que cando chegou a parcelaria Limiñoa houbo quen ata chorou, pero hoxe parecelles o mellor invento do mundo, en dura competencia, claro, ca lavadora, ca luz eléctrica e co de encañar a auga. Pero Benigno naceu en Barizo, a 3 kilómetros, e o seu, ata os 50 e pico de anos, foi o traballo no mar. Pois aquí tiñamos traballado, que temos ido a Nase, a Nácore, e iso. Percebes, a Nácore o que había daquela. A illa, vemos os ovos a illa para comer, os ovos de jaibota, para facer o pan de huevo, para o pan de huevo, facíase os de jaibota. Nos niños que había, é o niño que tiña 3, se casa lle deixabas, non? É o que tiña 2 colías, porque o que tiña 3 pedían dar chocos. É o que tiña 2 daban chocos. E eu tiña 1 era mellor. Agora hai moitos, agora non se vai a eles, porque hai moita chigura, pero antes ibas a eles. Pero saben moito lá fresquigo, Que cousa, Comían ovos de gaivota porque os das galiñas da casa eran para vender na feira. Sí, daquela vendíase todo, ata o argazo ou golfi, como din eles. Eles recolleno e viñanllo a buscar en camións para facer tintura de iodo ou outras menciñas. Xa vedes o que tiñan que pasar para poder mercar as cousas que non daban nin o mar nin a terra, cousas elementais como algo de roupa. Inverno, cando se iba aos percebes, poñes a auga mollada, dun día para outro, entonces, pois, era o que había daquela. Levábamos 15, 20 kilos e facíamos 25 pesetas. Está, mira, Moito xa, e xa era un bo xornal. Unha vez, aí no ano 60, último 60, 61, pois saímos daqui 4, arremos para Aló, e os 4 que íbamos eran os 2 fillos, ou máis os nosos pais. E un deles que nos durou. Então, punto, beijamos para baixo, luego no mar non aparecía ainda hoxe. Aquí non había nada. Aquí era monte, estaba por aí, monte, e non había outra cosa, nada máis que monte. Aquí viñas, antes que o toxo non chegaba nada, e viñase para aquí a ele, e así, non había máis a ribeira, viñase aquí abaixo ao golfe, para pescar e para vender. De vender viñase aquí abaixo. Aí había que leválo
ao lombo, daqui a aló, en sacos. Aquí vinha con as vacas, tens un cachiño de grua, depois ibas á ribeira, apanhar a 4 lapas e sábalas no monte con toxos, comías así. E auge, que había auge, por aí, se calhar, por exemplo, se de inverno, por estas pedras hai pías, teñen auge, casi do inverno. E víase dese auge, como non morremos, non? Con ese aquí abaixo vían os percebes, esta ribeira toda esta ribeira todo por aí, era unha villa aquí, a preciosa, onde o percebe que había era aquí. Eu era rapaz, viña con xaño como pai, desde rapaz os percebes, sempre. Pois así que fui un mozo, tamén viña tamén, hasta que casei. Casei, pois, non quixen volver. Ainda viña, pero a muller, non vai a nada percebes que morren moitos. Fui deixando estamos, non volví máis. Hai nozes, castañas, figos, fatóns, peras, mazáns. Bueno, hai maceiras, mazáns, hai nas cando de cadra. O mar e a terra foron os dous mundos nos que viviron as xentes desta zona. Pero Jaime teno clarísimo, el prefire a terra e aínda máis adora as vacas. Este home disfruta tanto polo medio destes animais como botando un baile. Para elas son todos os seus mimos e os seus cuidados. Eses veñen para aquí, á sombra, e cando quenta o sol, verdad? Póñense aquí á sombra desto. Bueno, xa se ve que están aquí as disposicións delas. Eses loureiros xa os debía ter cortado. Pero cando cae o temporal de aí, arrímanse aquí os animales se non se entera. Esta silveira é moi conveniente para abrigarse. Se zoupa do nordés, veña aquí por baixo, están mellor que na corte. Sabedes, Jaime coñece cada paso que dan as súas vacas. Este é o seu paraíso desde que era un neno. Pero tamén traballou nas minas do Monte Neme, traballou en Barcelona, en Asturias e ata en Holanda. E despois de todo iso, Jaime non pode entender como hai xente que prefira vivir dun salario en unha cidade. O ser obrero é moi triste. Eu sei o que é ser obrero. E o ser obrero é moi triste. Cando hai que ser, xa hai que ser. Eu que non vexo como moita xentiña que teñen lugares propios e grandes e abandonan os lugares dos seus pais e que se meten de obreros. Eu veño para aquí. Tanto ten que teñas 20, como 40, como 50, se tes terrenos abondo. Sentaste aí á sombra e os animales comendo. Sin problema ningún. Isto é moi recreosa, moi bonito. Ten que levar idea. Ten que levar idea. Ahora xa se ven hasta poucas vacas polas aldeas. Sabes que hai nenos pequenos que nunca viron unha vaca? Ai, a de ver vendelas. De verdade, moitos nenos que din que nunca viron unha vaca. Pódelo creer? Ai, criocho. Mira que había ali onde son eu, había en todas as casas había vacas e agora nas en 5 non máis. Que cousas de ahora che sorprenden? Que ahora pensas e diste, Dios, que non iba a imaginar. Que cantas necesidades se pasaron cando houve a guerra. Ai, mi madre. Unha das cosas que desapareceu ca guerra foi bastante música. Ai, sí. Ai, máis non é milagro que non tiña gana dela. Non tiña gana de música, non? Canto tempo estuveche sin tocar? Bastante, porque houve anos que non se tocaron. 52 anos. Sin tocar? Sin tocar. Préstache isto de estar ahora no grupo, de estar con esta xente toda... Ai, sí, gustame estar. Por qué? Por que che gusta? Porque se pasa o tempo, así ben. O peor que ten que é?
Os anos. Como pasades entre vos? Ai, pasámoslo ben. Os anos que levamos, e nunca houve un problema entre nosotros. Bueno, na casa que vos din? Pois o meu marido dime, apúrate que vas pola lá, nunca mellor dito que este programa, pero chama yo Lalá, vir aquí, apúrate. Ai, non me digas. Sí. Eu Lalá. Apura. E sabes que me din? Que che din a Concha, ti? eu estou mal das rodillas, e dime, non dixas que estás enferma. Porque para bailar non che dan as rodillas. O feito de recuperar todo isto a ti tamén che cambiou un pouco a vida. Cambiou. Que eu estou enferma, e dime o home, bueno, vouche poñer a pandereta na man, e xa sanas. Gústame muchísimo, muller. Non se sabía que asistía a Limiñoa. Non. E agora sabe todo o mundo. Temos amigos de todas as partes. Limiñoa é bonito, aunque non queira ninguén. Aunque o lugar é pequeno, aquí pasámoslo ben. Pois a mí pareceme ben. Bueno, aquí estamos disfrutando da festa, neste caso en Limiñoa. E desde aquí, desde a comarca de Bergantiños, pois imos despedir o Alalá, pero só por esta tempada, Dixéronos que podíamos descansar un pouquiño no verán, só un pouquiño, e despois, alá polo outono e inverno, volveremos con máis alalás e con máis festas. Sabedes que, en fin, sempre acabamos igual, bailando, tocando, gracias a amigos, como neste caso, como os de Limiñoa. Que nos vemos despois do verán. Recordade, eso sí, que a festa continúa e nós aproveitamos. O que eu traio, que traio, unha